Bo día a todos. Estamos no Museo das Peregrinacións, en parte para ir celebrando o que se nos achega o día 18, que é o Día Internacional dos Museos, pero un día de celebración moi especial e moi diferente, pois pola situación de emerxencia que estamos a vivir, de emerxencia sanitaria. Eu quero aproveitar para comentarvos que estivemos pechados ao público, pero que non estivemos parados, que traballamos casi máis que normalmente, traballamos dende a casa, intentando precisamente conservar o noso patrimonio e principalmente ofrecervos a través das redes, das nosas redes sociais, actividades, acompañarvos, que sintades que o noso patrimonio está aquí, que sigue ben cuidado e que é de todos. Falando de cuidado, quero aproveitar, por iso me acompañan persoal de limpeza, persoal de seguridade, persoal de mantemento. Eles son os nosos heróis, as nosas heroínas, traballaron todos os días durante a emerxencia, precisamente facendo a limpeza, o mantemento, coidando do noso patrimonio, coidando de todo o que pronto ides poder disfrutar de novo, ides poder gozar, seguridade, 24 horas o día, coidando tamén do noso centro. Entón, eu hoxe quero agradecerlles a todo o persoal técnico do museo, a todo o persoal que estivo aí na súa casa traballando, pero, sobre todo, especialmente, os que estiveron aquí en pé de guerra, por decirlo de algún xeito, que son eles, que son o noso equipo imprescindible, esencial, e que fixo que o museo seguise funcionando perfectamente. Entón, simplemente darlle as gracias a todos. Espero que moi pronto podamos abrir as portas ao público e que tamén pouco a pouco retomemos esa normalidade que todos temos tantas ganas de conseguir.